Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari xa quedaba na casa, cuidaba de todo, se iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. As campás, as bombas, as músicas e as cores compoñen o cadro da diversión ansiada, da evasión imprescindible nunha vida dura, da ledicia compartida e da festa que facía tolerable o traballo diario porque o envolvía en soños e lembranzas. Os mozos e as mozas preparaban as festas como se prepara a viaxe a unha fermosa illa onde case todo será posible. O encontro, a cantiga, a risa, a caricia e algún biquiño doce e furtivo. Cheguei a dirixir unha orquestiña. E unhas cantaban por un lado, outras cantaban polo outro. Era un festexo poder ir ao cine, non? Nós juntábamos 4 ou 6 compañeiros, amigos, e íbamos daqui a Santa Cristina de Valeixe, que hai 10 kilómetros, a pé. E levábamos unhas zapatillas para o camiño, para non gastar os zapatos, e máis as medias, porque antes non se iba á iglesia nin ás festas sin medias, pero as medias rompían e non se podían comprar outras, entonces íbamos sin elas polo camiño, chegábamos ali e calzábamos os zapatos a máis as medias. Ou iban polo camiño descalzos, e despois chegaba lá, puñen as zapatillas. Xuntámonos en conxunto, íbamos ali a un puesto onde hubiera que comer, contratábamos algo de comer, e senón había que volver según se foi. Comprábamos fruta e comprábamos un cacho de pan, era o que merendábamos e o que comíamos no tempo que estábamos fora. E as rosquilleiras, as mulleres que iban con a cesta a vender as rosquillas, dábamos os lotiños a agarrar hasta a volta. Que a volta volvíamos a poñer as zapatillas e levar os zapatos jardadiños para a casa para non nos gastar. E ao acabar a verbena, e ás 2 da mañá, regresamos en comparsa pola carretera, viñamos charlando, contando contos, hasta que aparecíamos na casa. Coche non había nada. Íbamos por mar. Non habíamos un coche por terra, que non iba. Non había coches daquela. E se estrenaba unha ropita, pois era de los maiores e de los pequeños. Do que tiña, iba con de zapatos e ca roupa nova por bailes. O mellor que se podía. Para conquistar, pois, tiña que poñerse ben. Costábamos coste de traxe 30 pesetas e 15 pesetas polo facere. Así que eu á noite, cando salía o domingo, dicía ao patrón, quería un peso que quería salir. Dábamos o peso para a noite, se tiña algo sobrante, devolvía yo, porque senón o peso aquel xa me quedaba anotado na libreta e ao fin do mes facía má cuenta. Eu, cando tiña 16 anos, tiña un vestido solo para ir ás festas e máis para ir á misa. Non había outro. Un vestidinho con tal que fora limpiño e planchado, nós o que queríamos era volar. Nin podía andar de rojo cando se acabou a guerra. Díamos a portera que puñera unha peza de roupa roja que tiña empalmada. Festas tuveran prohibidas, durante a guerra tuveran prohibidas, despois empezaron a facerse algunhas festiñas, e había moi concurridas. En ningún pueblo quedaba nadie en casa, todo el mundo iba a la fiesta. Viñan os gaiteiros máis famosos que habían por todos os lados, viñan músicas, ali viñan bandas de música moi importantes. Sempre había a música. Agora non, que xa hai moitísimos anos que orquestas, non sabes? Cheguei a dirixir unha orquestiña. Orquesta Chintófano, Abel Pousa e sus jabatos. Pois iba unha orquestita con un chico ou unha chica que cantaba e la gente bailaba. Entón, pois, iluminábanse pola noite os sitios onde se bailaba con uns farolillos de papel, tiñan un soporte de cartón e aí podíanse poñer as velas, encendíase con velas,
e nosotros andábamos a tirar dos cordóns para que se caíran os farolillos e as velas. Bailaba todo el mundo, la gente mayor, hasta los niños, bailaba todo el mundo. Bailábamos ali como descosidos. E a mí gostaba moito bailar. Gostaba, moito, moito. Cando fui moza, e bailei moito tamén. O mellor baile a noite empezabas a secar ás 8, terminabas ás 11 ou ás 12, e xa había que vir para a casa. Por cando estaba metendo o sol, xa a música tiña que marchar, que iba a Guardia Civil a despachala. Se chegabas máis da anoitecer, ou levabas 2 mosquetones, vos, ou xa non volvías a outro sitio onde quixeras. Doa, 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 costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Non sabíamos o que era un cine, nin nada deso. Nunca vin un cine, nin sei como son, nin cousa ninguna. Nunca, nunca, nunca. Nunca. Eu cando vin o primeiro cine tiña 19 anos. Se quería ir, tiña que ir a pé, e xa non tiñan que desplazarse. Era un festexo poder ir ao cine, non? Era emocionante, para min era unha cousa importante. O que pasa que non iba moito, claro. Y el cine, ir al cine a las infantiles, le llamábamos a la infantil por la edad, costaba menos, era siempre por la tarde a primera hora. Sí que o meu marido máis eu por onde se di que chama ao Aliñeiro, íbamos para arriba, porque ali íbamos por 5 pesetas, íbamos os dous. En baixo costábanos 5 pesetas a cada un. Chama moita atención o altavoz, como cantaba, como reclamaba que a xente fora para o cine. Todas as películas que poñan William Miller, esas son as mellores películas que hai no cine, que era un director dos mellores que había. Non sabía mellores, Pero ese era que había que quitar el sombrero, que tenía las mejores películas que había en el mundo, las tenía él. A él luego no te gustó lo que el viento se llevó, mujer. Pero yo digo el director. Pero ya no era. Pero non era ele o director, non. E a que non faltaba nunca era unha película religiosa, en donde aparecía a Virgen, en donde aparecía Dios. Porque si queríamos ver alguna película ya mayorcitas, un poco fuera de tono, íbamos a Portugal. En naquel tempo xa íbamos ao circo. E claro, aquilo era unha novedade que duraba moi pouco, un día ou 2 días que estaban aqueles así e terminaban. Viñan circos, pero así de que viñan con osos, e viñan con lobos, cabritos e con carneiros e expoñense na calle, empezaban a tocar unhas cornetas, unhos bombos. Sí, pero se non tiñas a plata para ir, non é gratis, non che deixaban ir porque era só rato, non sabes? Eu recordo onde lle fixen un buraco terrible as lonas para poder ver e despois iso costoume unha paliza. E de ver se vos deixa pasar. E ibanlle traballar para que lle deixase pasar. Costaba unha peseta a entrada. Eu só podía xuntar 85 céntimos. Ya dixelle eu, non vale, déxeme entrar. E eu pasaría sin outra cousa, pero eu iba. E cando viñan os titres, bueno, os hai titres, hai que ir mirar. A ver se hai unha peseta para que viñan pedir. Eles tamén viñan traballar. E actuaban por aí nunha cuadra. O Barriga Verde era o gran teatro que chegou. Era o único que viron a maioría dos paisanos. E íbamos ver a Barriga Verde, porque non íbamos ver a Barriga Verde. Dábamos a perriña, ala para dentro, ala morena. Os poboños dos titiriteiros facían un circo de xente, os de pé, outros sentadiños, os cativos sentados. E os maiores de pé, eles facendo as súas titiritadas no medo. Os monequiños aqueles peleábanse como se fora con os remos dunhas lanchas. E peleábanse, veña, vai. E os outros tamén facían un demo de ceremonias dentro. E despois pasaban xa ventixiña para que lle deses algo. E para salirmos decíanos: morreu, Barriga Verde acabouse. Morreu o moneco, Barriga Verde acabouse. Pero acababas aquela foliada, entraban outros.
pois a veces facíamos foliada con as pandeiretas. Era a diversión que había. E facían unha festa nunha arboleda ou así. Unhas pandeiretas e xuntábamos ali nunha eira os veciños, os invitados e máis tal. E ali estábamos. Na miña aldea formaron así un equipo, unha gaita, un tambor e un bombo, e xuntabas a mocedade toda e empezaban nunha casa da aldea e terminaban no final da outra. E pedíamos unha xerra de viño na taberna e poñíamonos a cantar, igual toda unha tarde, ou a mediodía, cando era o día dunha festa, pois a cantar todos. Antes cantábase moito. E unhas cantaban por un lado, outras cantaban polo outro. E que a barriga se queda baldeira. A mí me gustou moito cantar. Sempre. E na casa se cantaba sempre. Eu pasei por Camariñas, pasei cantando. As nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. Mujer de mis amores, yo soy aquel marino que en el medio del camino su barquilla perdió. A Virgen de Guadalupe cando vai para Rianxo, o barquiño que a leva era de pau de naranxo. O barquiño que a leva era de pau de naranxo. Oliñas veñen, olas que veñen e van. Non te embarques rianxeira, que te vas a marear.